Damos vuelta, parece vos bien. Perfecto. Digo porque nos puede chover más y podemos quedar aquí cuatro gatos, entonces creo que ese no es el objetivo. Vamos a salir en manifestación igualmente, en de acá tarde no ayuda, pero vamos a hacer un recorrido más breve y luego en todo caso vir falamos, ¿de acuerdo? Desde Teis, Hospital Álvaro Cunqueiro.
¿Por qué unha necesidade? Non estamos dicindo unha liña concreta. O Concello que valore e que nos faga chegar unha proposta. Eu quero vos decir, ademais, que saibades que este movilización que estamos a levar a cabo xa está tendo resposta de outros barrios da cidade. De feito, chamaron os veciños de Beade, tamén preocupados pola conexión que teñen da súa parroquia co hospital que está ali ao lado, e de outras parroquias de Vigo. A raíz de que nos estamos a movilizar, outras parroquias de Vigo tamén se están a queixar da conexión que teñen co hospital Álvaro Cunqueiro. Por lo tanto, non é só un problema de Teis, é un problema que tamén afecta a outros barrios e a outras parroquias de Vigo. O que acontece é que nos outros lados nos están a movilizar e nos tomamos, como noutras veces, a iniciativa, a asociación e o barrio de Teis. Non quero que saibades isto. Segundo, xa levamos recollidas 2.000 sinaturas. O sábado pasado montamos aquí unha mesa para recoller sinaturas entre os veciños e as veciñas de Teis. Queremos agradecervos o apoio, porque xa son 2.000 sinaturas nun prazo que non vai máis alá de 2 semanas. Temos que seguir recollendo sinaturas. Vamos a seguir recollendo todo o mes. A dúbida é que hai que seguir coa movilización. Non nos podemos desanimar porque hoxe viñéramos algúns menos. O día non acompañou, mañan é festivo e a xente ás veces pois coincide con outras cousas. Non vamos a renunciar á movilización. Si queremos conseguir o autobús Álvaro Cunqueiro, hai que continuar movilizando. Que o teñamos claro, non o Concello non vai acceder si ve que non hai presión social. As prioridades do Concello son outras, o Estadio de Balaídos, por exemplo. Non é o Vitraza, bueno, pois non lle temos que decir que queremos unha conexión directa co Álvaro Cunqueiro. Entón, a idea que vos queremos propoñer aquí é que dentro de 15 días, eu creo que para a semana é moi rápido, dentro de 15 días saíamos outra vez, e que a ver se o tempo nos acompaña. E por favor, intentar cada un de vos, dos que estades aquí, falar cos vosos entornos e decir, xoe, que dentro de 15 días temos que ser máis, non podemos ser cada vez que saíamos menos. A asociación está disposta a seguir movilizándose, pero temos que contar co apoio dos veciños e das veciñas. Non é un bo en Vitraza, pero considero que é un servizo fundamental para Teis ter unha conexión directa co hospital de referencia que nestes momentos é o Álvaro Cunqueiro. Conseguiremos o autobús si somos perseverantes e nos mobilizamos. E logo outra cousa máis. Vamos ir ao Concello tamén. O día 31 vai haber pleno municipal. Temos que ir ali pola mañán. Hai que ir ao pleno tamén. Por lo tanto, a asociación vai pedir unha comparecencia no vindeiro pleno municipal. Queremos intervir no pleno, pero vai ser importante a asistencia dos veciños e das veciñas. Vai ser pola mañán. Os plenos sempre son pola mañán para que a xente non vai, obviamente. Non os fan pola tarde, non os fan no salón do plenos, o fan nunha sala que non colle máis de 50 persoas. Pero igual, a ver se enchemos. A ver se enchemos. E Teis ten demostrado moitas veces que cando quer conseguir as cosas se consigue. E temos enchido aquel salón de plenos por outras cousas. Temos que conseguir enchelo. Entón, vamos a quedar dentro de 15 días, si non me equivoco mal, é o día 23 ou 22, dentro de 15 días. O martes daqui en 15 días quedamos aquí outra vez a 7. E a ver se podemos ser moitos máis e podemos ir ata a calzada e subir. E oiremos o pleno do día 31. Vamos a pedir formalmente unha comparecencia no pleno. Agardemos que o señor alcalde non nos quite a posibilidad de comparecer no pleno. Digo-vos unha cousa máis para rematar. Día 25, me están apuntando aquí. Bueno, pois o día 25 será anunciado con cartéis. Tamén pido-vos que veñades a asociación a recoller os cartéis, pois unhos días antes, nos facémolos, pois o mellor, o xoves ou o vendres anterior, vir a axudarnos a pegalos, porque os directivos somos os que os pegamos, pero se somos máis e podemos cubrir todo Teis, mellor, porque Teis non é só San Jorge Boadía, é un barrio grande que chega dende as 4 pontes hasta Calzada, até a travesía de Vigo. Temos que conseguir que este tema, que a xente asina, que se movilice tamén, non é só asinar, é movilizará. O alcalde fai unhas semanas, a raíz das nosas denuncias, un xornalista preguntoulle nunha rola de prensa que opina do tema. Si que os veciños teñen razón, bueno, si os veciños teñen razón, señores, pero ainda non foi capaz de poñer o autobús, nin foi capaz de chamarnos, porque a raíz da última movilización volvemos a pedir unha entrevista coa concelleira e ainda estamos esperando que nos reciban, simplemente que nos reciban. Cando hai intereses se chama inmediatamente, cando non hai intereses se da longas e se fai esperar a que a xente se canse. Non nos vamos a cansar. Vamos a continuar. Isto non está perdido. Temos que conseguir o autobús e vamos a conseguir se continuamos movilizándonos. Iso está un certo. Por lo tanto, dentro de 15 días, aquí outra vez, e a ver se o tempo nos acompaña
minutos máis. E se podedes seguir recollendo asignaturas, vamos a seguir recollendo a ver se chegamos a 3.000 ou a 4.000. Os pregos están na asociación, están a vosa disposición, os que queirades. Grazas a todos e a todas, e a loita continua hasta a próxima.